Bueno, pois, antes de nada, bos días a todos por vir. Estamos aquí hoxe con varios compañeros de outras agrupacións para presentar un festival de folclore infantil que entre varias agrupacións amigas decidimos facer. Eles son os compañeros da Mámoa de Luou, do Obradoiro de baile tradicional Volandeira, da Pontevella, do Mar de Arousa, nós de Sobradelos, bueno, pois tamén está Tequesetel da Estrada. No principio, o festival naceu a raíz de buscarlle un pouco saídas ás escolas de baile e música tradicional que cada un das agrupacións ten. Entón, o que fixemos, bueno, pues, a idea é facer un festival cíclico onde cada unha das agrupacións, pois, unha vez ao ano organicemos o festival, empezando, bueno, pues, nun concello que nos tocou, pues, por sorteo, tocou a Estrada, pues, empezar, e despois iremos mirando, pues, eso, pues, cada unha ou dúas veces ao ano, pues, ir rotando por cada un dos concellos que estamos organizando, ¿no? O sea, concellos, dos concellos correspondentes ás agrupacións que organizan. Este ano, como ben dixen, empezamos na Estrada e vai a ser, pois, o sábado día 13 de xuño. E o entorno que buscamos dende Tequeseteldre foi o Curro de Sabucedo. É un lugar onde os nenos onde os nenos e acompañantes e pais, maiores e demais poderemos pasar todo o día, e a idea é, pois, que o que é o festival propiamente dito facelo dentro do Curro de Sabucedo ás 12:30 da mañá, non? Un entorno que pensamos que é mellorable no Concello da Estrada. Despois, bueno, a idea da xornada é que a empezar ás 12:30 co festival, facer unha xornada de convivencia entre as 5 agrupacións. Despois teremos un xantar conxunto onde, bueno, pues, cada un se buscará a vida para xantar e demais, non? E despois pola tarde, bueno, pues, unha tarde de xogos para compartir entre todos os nenos e nenas. Sería aberto a todo o público. As entidades, o sea, as agrupacións que van a participar son as 6 agrupacións que formamos un pouco que o círculo, por así chamado de alguma maneira. O festival é simplemente un festival pues de baile sin máis, o sea, un pouco para que os nenos poidan bailar encima do escenario, compartir con outras agrupacións e sin premios e sin nada máis, un pouco para mostrar o que cada un de nós, pues, está facendo nas súas escolas. Cantos nenos en total? Pois mira, bota a conta de que cada agrupación pode levar alrededor de 50 nenos. A idea é que o festival non sexa un festival de fin de curso, non? Sino que temos todos os tempos tasados, é dicir, para que non se alongue, porque se cada un vai con todo o seu repertorio, ao final sería un festival que duraría 3 horas, non? O festival, a idea é que dure unha hora aproximadamente, unha hora e cuarto, onde cada unha das agrupacións ten 10 minutos para facer, bueno, pues, o que efectivamente. Mirade, e algo que queremos deixar moi claro é que o festival organízase entre as 6 agrupacións, inda que este ano ou esta edición toque na Estrada, non? Organizámoslo entre todas. De feito, a tarde de xogos, por exemplo, pues, está organizada, pues, por algúns dos compañeros pues, que non estamos nós, por exemplo, non? O sea, cada un encárgase dunha parte do que é o festival ou hai outras partes comuns e demais. Esta edición é na Estrada, pero a organización compete ás 6 agrupacións.